O Puebla volveu a gañar ante o Santirso, o Cidade de Ribeira perdeu ante un Negreira superior e o Dumbría non puido puntuar no seu duelo co Paio Saco. A Preferente viviu a 21ª xornada de competición na que só o Puebla puido facerse con 3 puntos. O Cidade de Ribeira foi superado polo Negreira e o Dumbría caeu ante un rival directo pola permanencia, o Paio Saco. O Puebla recuperou o sorriso despois de superar nun gran encontro o Santirso, cuarto clasificado. O conxunto adestrado por Chofri saltou o verde da alta arroupado pola súa afección e recuperou parte do seu estilo para amarrar un importante triunfo, e non o tipo doado, xa que a igualdade imperou durante case toda a primeira metade, pero José Bertu apareceu no 42 para abrir a lata e adiantar os locais. O paso por vestiarios impulsou ao Puebla, que colleu vantaxe despois do gol de Eduardo Abejón, a hora de xogo. En no 73, Juan García fixo 3-0, aínda que nos minutos finais o Santiso apertou para poñer o que sería o definitivo 3-1. 3 puntos de ouro para o Puebla, que noveno no grupo 1 da Preferente. O Cidade de Ribeira non puido sacar moito en claro da súa visita ao Jesús García Calvo. Os branquiazuis foron por detrás no marcador dende o minuto 12 tras o gol de penalti que anotou o Negreira, pero o cuarto de hora de xogo Adrián González puxo empate. Os locais adiantáronse no 19 de novo dende os 11 metros, e 2 minutos despois, Marouán colocou o 2-2. Antes do descanso, no 37, o Negreira gozou do seu terceiro penalti a favor para poñerse novamente por diante no marcador, e o Cidade de Ribeira puxo as tábuas no 54 co segundo tanto de Marouán. Sen embargo, os locais fixeron alarde da súa pegada para anotar 3 goles máis no 56, 84 e 95. Tantos os que os ribeirenses buscaron respostas sen éxito. Derrota que deixa o Cidade de Ribeira 13º cun só punto de marxe co descenso. Na zona perigosa segue o Dumbría, que caeu na casa ante o Paio Saco. Os da Costa da Morte necesitaban puntos para rachar a súa xeira negativa, pero os visitantes complicaronlle o partido. Os dous tiveron ocasións na primeira metade, pero foi o Paio Saco o que atopou o camiño ao gol no minuto 35. O Dumbría saiu a morder tras o descanso, pero a falta de acerto lastrou o equipo, incapaz de poñer a igualada a pesar de contar con ocasións. En 88, os visitantes ampliaron a súa renda co 0-2 que chegou dende o punto de penalti. Dura derrota do Dumbría, que segue no antepenúltimo lugar e está a 3 puntos da permanencia.